Ola, son Bruno. Ola, son Eric. Ola, eu son Sara. Ola, eu son Lucía e estamos todos en quinto. Madre mía, que ata a feira, hai que recollela. Vamos a recollela. Vale. Sí, aí hai unha pala. Oye. Mai. Isto é o que hai que facer. Hoxe vamos a falar sobre a contaminación. Hoxe temos con nós a profe Sandra e lle vamos a facer 4 preguntas sobre a contaminación. Profe Sandra, a miña pregunta é: que coche prefires? Un híbrido, un eléctrico ou un de gasoil? Cada un dos coches ten unhas vantaxes e uns inconvenientes, pero como estamos falando de contaminación, realmente a opción menos contaminante son os coches eléctricos, porque os outros usan petróleos ou derivados do petróleo, que é un combustible fósil que é finito, que se vai acabar, e que ademais, move unha economía que está dentro dun sistema que se chama capitalismo, que en xeral contamina moito, non? Ainda así, o mellor é conducir o menos posible e compartir o maior número posible de coches e usar o transporte público. O que menos contamina é non usar un coche. Pois xa has respondido a outra pregunta da nosa compañera Sara, que non pudo vir hoxe. Ajá, e cal é a pregunta, corazón? Por que escolliches ese coche? Vale, pois sí, efectivamente, escollilo por iso, porque é a opción menos contaminante dentro das opcións que hai. Grazas por responder. Moi ben, A tua pregunta. Cantos animais que morreron por a basura? Iso é tamén outro dos grandes temas da actualidade. Sabemos que cando os seres humanos utilizan moitas máis cousas das que necesitan, xeran moitos residuos, e eses residuos acaban chegando en moitas ocasións aos mares e a terra, e agora por eso estamos afeitas a ver tortugas enredadas en plásticos de Coca-Cola, e tamén se sabemos que no estómago dos peixes, por exemplo, hai moitos plásticos xa. Entón, cantos hai? Pois seguramente millóns de animais. Non sei o número exacto, pero seguramente millóns de animais. A miña pregunta é: que crees que podemos facer para reducir a contaminación? Pois é unha pregunta moi interesante, e sobre todo que fagades xente tan nova como a vos. A única maneira de reducir a contaminación é reducir moitas cousas do noso estilo de vida. Sí. Conducimos moito, mercamos moita roupa, moitas cousas, estamos constantemente comprando cousas que veñen do outro lado do planeta. Entón, a única maneira de reducir a contaminación é, primeiro, consumir menos, é dicir, comprar menos cosas, desplazarse menos, e a segunda é que aquilo que consumamos o fagamos dunha maneira consciente, vale? Iso significa que teño que reutilizar todo o que poida, que teño que reciclar e, sobre todo, mercar cousas que sei que van a durar moito tempo, vale? Porque senón teño que estar constantemente comprando máis cousas e tirando as que ya non me sirven. Bueno, iso foi a entrevista. Pois moitas grazas, chicos, por invitarme. Bueno, chao. Chao. E tamén temos con nós a profe María. Profe María, vamos a te facer 4 preguntas. Moi ben, boas aos 4. Que coche prefires? Un eléctrico, un híbrido ou un de gasoil? Pois non teño nin eléctrico, nin híbrido, nin de gasoil, porque o que teño de gasolina. Entón non sei como funciona, pero supoño que o eléctrico porque será o que menos contamina. Vale. Sara? Por que elegiste ese coche? Precisamente porque é o que menos contamina, ou considero que é o que menos contamina, non? Cantos animais crees que morreron por a basura? Polos vertidos nosos, pois milleiros animais e vegetais.
non solamente animais. Que crees que podemos facer para reducir a contaminación? Mira, o primeiro é ser conscientes de que hai contaminación. Se non creemos realmente que hai e que ten unha repercusión, non a vamos a reducir. Entonces, cada un ten que poñer o seu grainiño de area. Pois, tirando o lixo no contenedor que ten que tiralo, non tirar o lixo no chan, porque iso vai para o mar tamén. E logo, pois, intentar non consumir moita enerxía. Apagar as luces, aforrar en auga e comprar electrodomésticos que sexan menos contaminantes, que teñan unha eficiencia enerxética. Bueno, eso foi todo. Moitas grazas, moitas grazas. Chao.